Como chegamos a esta falta tan grande de persoal na sanidade pública que fai que os seus servizos sexa nefasto e que, por suposto, sempre o acabe sufrindo o proletariado? A resposta radica no sistema capitalista no que nos vemos envoltos. O mercantilismo precisa de negocios onde as inversións se revaloricen o máximo posible. E atoparon no sistema público de sanidade, entre outros como os das pensións, un nicho para que entre o capital privado a invertir e revalorizar así o seu capital. Deste xeito, no ano 1997 en España, co goberno de Aznar, aprobouse a Lei 15/97 a cal posibilitou a entrada da xestión privada na sanidade. É así como agora nos atopamos con máis hospitais xestionados polo sector privado. O seu único obxectivo? Facer negocio. E como o fan? Con clientes. E de onde o sacan? Roubándollos a sanidade pública. Pero como consiguen isto se na sanidade privada hai que pagar e é moi cara? Coa mala xestión por parte do órgano responsable. Alongan as listas da garda para que a xente se canse e recurra a un centro privado. E quen xestiona todo isto? Pois a sanidade é competencia directa das comunidades autónomas, e neste caso da Xunta, onde Feijóo non escatimou en facer recortes ao igual que o actual presidente Rueda. Outro problema é a falta de médicos, saen poucos con especialidade da universidade. E nos próximos anos vais a notar máis este problema xa que aumentarán as xubilacións. Isto é debido ao ratio das universidades. A solución sería que o goberno central aumentase ese número. De feito, este é o argumento que utiliza a Xunta para excusarse de que non hai médicos. Inda que teñen razón, isto non é de todo así. O gran problema é que de todos os residentes MIR que se forman para atención primaria, só quedan moi poucos. O resto se van ao estranxeiro ou a privada polas condicións laborais nefastas. Por exemplo, en Vigo, de 30 residentes que se forman, aproximadamente só quedan 5. Ademais, precisan médicos en ambos sistemas, públicos e privados, e non se pode estar nos dous lados á vez. Ou si, nosa querida concelleira de saúde, Raquel Plano. Con estas trabas, estáse tendendo o sistema sanitario de Estados Unidos, o cal conta cunha sanidade pública mínima para a poboación. E se precisas operarte ou calquera outra necesidade, deberás hipotecarte ou morrer. Para que gañen diñeiro, deben precarizar a maior parte da sociedade. E que mellor xeito de conseguilo que cun ben como a sanidade, que é de necesidade primaria e que sempre vai ter demanda.